tal andades? Pois neste vídeo traiovos algo máis para, non sei, menos formal. Imos a coller AliExpress, sabedes que en AliExpress véndese de todo, e cando é de todo, é de todo. Cousas que son como... Intentando las caras, non? Pois iso. Teño un total de 6 categorías, creo. Neste vamos a mirar 3 categorías. Unha categoría de produtos que non sei que decir deles. Produtos que son... que teñen luces e que molan un montón. E os produtos máis caros que atopei en AliExpress. Estas son as 3 primeiras. Despois, ao final do vídeo, pois dareivos un adianto das 3 últimas. E miraremos que tal vai. Pois Judito, vamos a ir a AliExpress porque isto hai que miralo, de verdade. Témolo aquí. Primeiro produto que vamos a mirar. O paraugas para cans. Normalmente a xente poñe impermeables, pero en verdade isto é inteligente, en plan, porque ao mesmo tempo que cubre o can, vai amarrado coa correa ao paraugas. Entonces, ti agarras a paraugas e o paraugas agarra o can. Non sei, é... vexo viable. Obviamente eu meto isto a Guido e non, porque o seu pastor alemán tan grande, pois como que lle sale a cabeza fora e o cu fora, e non vale de nada. Pero pon un can pequeno. Outra cousa, impresora de cafés. Pois si, sí, aquí como vedes, esta cousa que vale, non vos fíe dos 60€, 60€ valen os recambios. A máquina non baixa de 1000. Sí, esta máquina, pois, supuestamente imprime cafés. Tipo, se hai o café, coa súa tinta, que suera algunha especia ou algo, pois imprime choquitiqueiras. Verdade, para un bar que teña moito poder adquisitivo, pois parece unha boa idea, oi, alegra a vista aos clientes. En fin. Seguinte, outro paraugas. Este paraugas é como unha boa idea e unha mala idea. É dicir, unha boa idea porque ocupa menos, para dúas persoas, pois non é o mismo dúas persoas cun só paraugas cada persoa, que ocupa máis pola rúa e é un coñazo, que isto, porque en verdade creo que aforras, non habría que estudialo, pero creo que aforras espazo, pero é ridículo. Creo que o paraugas perfecto para o meme esta da noiva obsesiva, é dicir, cariño, mira que paraugas encontrado en AliExpress. En fin, non sei como se plegará esta cousa, pero seguro que non dura 2 días. E por último, o váter de ouro. Non sei, vale 1400 máis 300 de envío. E podes elexir de non sei se o ancho, se o que é, pero... Unha cousa... De váters, como miradas aquí, podemos facer un vídeo aparte. Que vos parece? Facemos un vídeo aparte comentando váteres. Eu solo mirar o título. Hogar del color oro. Baños, una pieza. Retrete, lavabo de una pieza de bombeo del agua. Oro, fluopianqui. Clusestul. Este no es tan gracioso, pero hay otro que tiene un nombre más gracioso. O caso. Deixademe aí abaixo se queredes un vídeo aparte solo comentando váteres. E isto foron os dos cousas das que non sei que decir. Agora as de cousas con luz. A primeira, esta chaqueta. Parece unha fantasía. É perfecta porque é unha chaqueta branca normal. É unha pena que só haia tan corta, porque a mí encantábame. É unha chaqueta normal, blanca. É guai que despois, se estás na discoteca ou algo así, encéndela e PAM! Eres tío rei da festa.
ou a raíña. E non sei, encantaría metela, pasa que... 165 pavos... Ui, pero sei, bastallos... Non sei... O caso, que mola. Este teño o seu, as das rodas da bici, a Xuan Wheel estas. Eu teño a versión que é simplemente unha tira, teño adiante e atrás. Esta trae as 4 tiras, ou digo, un xogo para unha roda, porque así con menos revolucións pois consigues igualmente o dibuxo. Non tens que ir, eu teño que ir a 30 km hora para que se mire algo. E isto pois igual con ir a 5, pois xa me pasa o dibuxo. O caso, son moi molonas, mola un montón ir pola rúa e que... ¡Oh, mira cómo mola la bici y tal! Todo Dios se ir a ver, la verdad, solo por eso, como por lo punto de vista de seguridad, es decir, no pasas desapercibido para nadie, cuando nadie, obviamente tampoco por los coches, porque según vengo coche tras túa, las luces... reflexa unha estela no que ven sendo a estrada que é flipante, ou seja, eres visible, sí ou sí, e iso, pois, dache un punto de seguridade. Está moi ben, eu vexo un bo invento. Dous, isto para entrar de verán molaba, en plan, son un par de luvas con láseres, unhas gafas con láseres, podría ser gracioso para... tamén para discoteco, pasa que irías por aí deixando chosca xente, non mola, pero en fin, hai de todo con láseres por aquí, se mirades. Este o paraguas con luz, este bueno comprar, teño moi claro, remataré comprando, porque total, mira, pagado un paraguas normal transparente, pero ten luz y mola mucho. É caro, porque 17 euros por un paraguas é caro. Bueno, xa gastei 12 nun que comprei fai 2 anos. Comprarei, xa vos farei a review cando tocando peña. E agora, as cousas máis caras da AliExpress. Primeiro este, 22.000 pavos, envío gratis. Este penso que simplemente unha estafa, porque vas aquí e atopas o mismo por 112. Pero este foi selle, este vendedor dixo, "Bah, yo puedo, si alguien pica, pues mejor." Vendido ninguno, ¿no? Eso espero. En fin, supuestamente dejade. Ya de. Eu non é. Ahora isto, é horrendo, o sea, son 13.000 máis 17.000 de envío, o sea, obviamente de envío serán menos, pero metenche parte do diñeiro en envío. É dicir, que tes aquí 30.000 euros de sofás horrendos, horrorosos. Supuestamente son de calidad supreme de la supreme, porque dicen que son... non lei moito, pero que é de coiro de verdade, a madeira será super high, mil historias, pero o peor é que todas poñen europea, en plan, este no, pero casi todos se poñen o de sofá de lujo europeo, non sei que, o que cojones entenden os chinos por lujo europeo, por Dios, de que siglo. En fin, isto creo, non sei se meteron caro ou un horroroso. Faría unha lista de cousas horrendas da AliExpress. O segundo, o terceiro, outro, igual. Pero este son dous que valen tamén 25.000. Pero eu diría que, non sei, que algo parece máis feo, o da atrás ou este. Horrendo, non sei xa. Aquí está o que vos decía antes. De alta calidad europea. Antiguo sofá de sala de muebles de cuero genuino. Muy bien. Pero... horrendo.
É hipnotizante, eh? Mirade o ben, o sea, é hipnotizante, pero é horrendo. En fin. E agora, o produto máis caro que atopei en AliExpress. Un parque acuático. 100.000 euros, casi. Ou sin casi. Non sei, non hai nada máis que decir. Non sei se isto realidade é vendible por AliExpress, pero supostamente sí. Póngase en contacto con... Sei xa... Este superao que teñen non vale ser eira, sei isto é... enorme. E ata aquí esta primeira parte. Agora vou por decir que outras categorías teño para os próximos vídeos. Categoría número 1 do próximo vídeo: cousas con Photoshop horrendas. O sea, que o Photoshop desas cousas é horrendo. Cousas intelixentes, o sea, é dicir que é un bo invento. E cousas moi extrañas. Extrañísimas. Horrorosas. De verdade. Incluso ata ofensivas. Entón, iso, poñedeme aí comentarios de se vos gustou, se non vos gustou, que queríades, que queredes ver nos próximos. E veña, mirámonos no seguinte vídeo. Chao.